O mel, en principio, é o único alimento que se produce sin matar ninguna forma de vida. É polen e néctar das plantas, que ainda por encima de recollerlles, de coller o mel, axúdalles ás plantas a polinizar e a fecundarse. E é un proceso totalmente mecánico, aí non influye absolutamente nada. Sácarlle os opérculos, metelo nunha centrífuga, cólalo, e déxalo madurar uns días para que decante máis o que son as partículas máis pequenas, e envásase e nada máis, é o proceso que ten a mel, sempre cando falamos dunha mel de calidad pura. Bueno, eu son un apicultor aficionado, de que ira... Me acaba de picar unha abella ahora mesmo. Da zona de Chantá. Unha vocación que heredo do meu avó, houve abella sempre na casa, desde que eu recordo, desde pequeniño xa había. Galicia é unha zona tradicional de mel de moita calidad, de mel oscuro, que non hai en toda a península. Ben, si é certo que é unha zona de moitos apicultores, pero moi pequenos, moi cativos. Sendo que noutras rexións, pois a media das colmenas ao mellor son de 2000 ou 1000 e pico. Sei que iso é impensable. A mel, dentro da nosa cultura alimentaria, por desgracia, é máis unha medicina que un alimento. Ou seja, a xente, cando ten catarro ou está enferma, pois acórdase da mel, que está moi ben, claro, pero debíase consumir máis. A abella é un indicador biolóxico importantísimo. Nun medio ambiente enfermo, a abella non vive. Un apicultor, só por ser apicultor, por ter unha colmena aí sin facerlle nada, só por mantela, deberíanlle pagar. Polinizar é moi, moi importante. Polinizan o 70% das plantas. Entón, habería un descenso de producción de alimentos moi, moi grande, moi importante. A silva é un gran produtor de mel e de néctar. E, aparte, dános moras para comer tamén. Pero é unha planta endémica aquí, que a xente pois, dálle por queimala con herbicida. É unha finca que está casi mellor con silvas que queimada con herbicida. É unha planta que é moi fácil de erradicar se queres cultivar algo nesa finca. As viñas tamén se están usando cada vez máis inseticidas nelas, que eu non sei a razón por a que os están facendo, pero xente dálle por usalo. E causa graves problemas na apicultura tamén. E despois os cultivos intensivos, pois tamén sí que están afectando algo. E aquí de momento non, porque non hai moito. E aquí o problema máis grande que temos é a barroa, a barroaxis, un ácaro, que sí que se causa moito daño, moito dano. Estáse facendo resistente aos tratamentos, é unha cousa que se non estás moi atento, estás mirando o índice de infestación que ten cada colmea, pois se pode causar moitos problemas no apiario. O instinto de supervivencia ten un moi arraigado. E que a velutina pois vai pasar o mismo, ainda que non quere dicir isto que non haxa que axudarte. Pero agora mesmo a velutina, donde está atacando moito, é un problema moi grande. E a xente se debería concienciar un pouco no que é o tema, en loitar un pouco contra eso. Porque, aparte de matar abellas, causa un desequilibrio moi grande no medio. O que é a mel na Ribeira Sacra, pois está un pouco... Ainda que é unha zona de produción de mel moi importante, e que produce un mel de moita calidad, non se lle dá o mellor a importancia que se lle dá o mellor noutras zonas como o Caurel, Quiroga ou incluso o Barco. Ou seja, deberíase poñer máis en valor e darlle máis. Podía ter moito potencial. Ou seja, está moi... O que é a apicultura aquí, por exemplo, por menos na zona de Chantada, hai moito monte moi desaproveitado que se podía aproveitar para esas cousas. Había aí unha economía aí sin descubrir importante. Facer ti o teu propio viño, invitar a xente que lle queres e tal, pois é tamén moi gratificante. Con mel pasa un pouco tamén eso, pero bueno, na viña estás cuidando un vegetal, e na apicultura estás cuidando animais. Que sean insectos, son animais, e entendelos, e comprendelos, aínda que te piquen ás veces, pois tamén é, ao mellor eu creo que é máis gratificante que a viña.